Aproveitando o fin do verán e tamén o período de rebaixas, a AVE volve a organizar unha nova edición do Fora Stocks. A cita presentada esta mañá na sede da patronal local desenvolverase o venres 23 e o sábado 24 de agosto. Nela participarán uns 30 negocios, que eses 2 días porán centos de produtos a prezos de liquidación. Estás acabando o verán e os comercios vanse animar a poñer percheiros fora con uns precios moi atractivos para liquidar o máximo posible de roupa. Para incentivar tamén as compras, a AVE realizará un sorteo presencial de 1.000 euros. Todos os que compredes, vos animedes a comprar o viernes e o sábado nos comercios participantes, pois vamos a dar un ticket, guardades ese ticket de compra e o sábado nunha jaima que temos da AVE, pois ides ali cos tickets e por cada ticket maior de 10 euros vamos a dar pois esta rifa para entrar no sorteo. Cantas máis rifas teñades, pois máis posibilidades de levar os 1.000 euros. Aproveitaránse tamén eses días para poñer á venda a nova camiseta oficial da AVE, Somos Boiro. Sairán só 50 unidades que poderán adquirirse a un prezo de 10 euros, presentando un ticket de compra dun negocio asociado. Fixemos unhas unidades limitadas, son 50 camisetas que van estar na jaima da AVE e que podedes conseguir con un ticket de compra, vale, porque son para os clientes, entonces un ticket de compra é 10 euros. Deses 10 euros, pois fixemos unha colaboración ca Cruz Vermella de Boiro e 2 euros van ir destinados á Cruz Vermella de Boiro. Que, bueno, xa levamos tempo facendo cousas con eles e este tipo de cousas que son tan bonitas gustannos moito. E ojalá sigamos facendo estas sinerxias. Desde Cruz Roja dar as gracias por esta donación e tamén pola colaboración que temos conxunta polo ben do pueblo de Boiro. E esperamos que sea un éxito. Pero non só iso. Durante toda a fin de semana haberá tamén atraccións infantís ás que poderá accederse con invitación dos negocios participantes na campaña, así como tamén diversas actuacións musicais, grazas ao apoio do Concello, e que servirán tamén de fin de festa do verán. Sempre facemos un tributo homenaxe a unha banda dos 80 e 90 e este ano tócalle al último de la fila, ás 10 no Parque da Cachada, así que tendes todo o día para disfrutar das colchonetas, das compras, da hostelería, todo o día no noso Concello e rematar con este superconcerto no Parque da Cachada totalmente gratuito. E despois, sobre as 12:30, dende o Parque de Anegral, a tirada de fogos de fin de verán, no que colaboramos con Gealsa.